hoxe temos a suerte de contar con Luís. Un antroido. Sí. Es antroido. Bueno, imagino que todos ou casi todos o coñecedes, non? Un veciño. Sí, teño boa suerte tamén. Un bo veciño, boa persona. Músico, non hai músico malo, Luís. Sobre todo, batería. De que? Dos satélites. No, cuarto a cantar. Bueno, cantar. Tocabas a batería, Luís. No, sí, pero, vale. Pero meu bueno. Fuerte é o canto. Pues mira, Luis, digo, che, é un orgullo. Salvador ahora, sí. ¿Sí? É un orgullo para nós todos. Gracias. Que nos leas o pregón. Vale, Luis, gracias. Gracias, con moito gusto. Bueno, pois empezamos. Gracias. A ver, vou preparar a chuleta para ver se me sale. Queridos veciños e amigos de San Vicente del Viña, é unha honra para min estar hoxe aquí con vós para dar comenzo ás nosas queridas festas de San Vicente del Viña. Permítanme comenzar con un agradecemento profundo a todos os presentes, aos organizadores e a cada persoa que puxo o seu esforzo e o seu corazón para que estas festas sean unha realidade. Cheguei a Viña nos anos 60, procedente de Meangos, unha pequena aldea de Abegondo. Recordo aqueles días da miña chegada con claridade. Era unha época de grandes cambios e retos, pero tamén de novas oportunidades. A Coruña acolleume cos brazos abertos e aquí atopei un fogar, amigos e unha comunidade que se converteu na miña familia. Hoxe, ao mirar cara atrás, vexo como medrou e evolucionou esta cidade. E encheme de orgullo ter sido testemunha e partícipe. San Vicente del Viña é máis que un lugar, un símbolo da nosa identidade, da nosa historia e da forma de vida. Estas festas recórdanos a beleza da convivencia entre veciños, do apoio mutuo e de manter vivas as nosas costumes. Nenos, xóvenes e maiores, cada un de nós achega a súa esencia facendo que estas festas sexan únicas e especiais. Pero gustaríame dirixirme especialmente ás xeneracións máis novas, a vós que sodes os depositarios do futuro, quero afoutarvos para que usedes a vosa enerxía, creatividade e paixón para manter vivo o espírito del Viña. Recordade sempre que de onde vides, elevade con orgullo o legado que se vos transmitiu dende as xeneracións máis bellas. Falando da xuventude, quero destacar a relevancia da Universidade da Coruña como veciña. Esta é unha fonte de coñecemento e innovación, con un valor incalculable para o desenvolvemento do noso país e da súa presenza aquí en El Viña. É un tesouro que debemos cuidar e apoiar. A colaboración e convivencia entre os veciños e a comunidade universitaria é un factor clave do desenvolvemento desta zona de forma satisfactoria para ambos. Desexo que todos vivamos estas festas con alegría, respeto e unión, que celebremos co corazón aberto e que estas jornadas nos enchan de momentos inesquecibles, que San Vicente nos guíe e nos protexa sempre e que o espírito de Viña siga brillando con forza. Felices festas de San Vicente del Viña, viva San Vicente, viva el Viña e viva a Coruña. Moitas gracias a todos e que comence a diversión. Gracias.